Rusia é un país que ten un PIB como de Italia, non sei qual é o poderío que ten, un país que en 3 anos de guerra contra o país máis pobre de Europa non pode ni siquiera conquistou un territorio equivalente a Extremadura en 3 anos, e iso é a potencia que vai a arrasar Europa, sabes? Sí, pode ser, cometa moito menos, e se tanta forza ten contra nosotros, porque non nos ataca xa, que estamos debilitados agora, non? Porque espera que nos vean menos, un pouco estúpidos que son tamén, non? Por lo que veo, Estados Unidos está dicindo, vou abandonar determinados escenarios e voume concentrarme no meu núcleo. E iso sí que vou manter. Pois o meu núcleo é Groenlandia, Canadá, México e en parte América Latina, en Panamá, digamos. Ese meu núcleo, ese meu territorio, aí son forte, voume retirar de onde non me chaman. Se non, claro, a alternativa é ter que andar a gastar cartos en guerras en Vietnam, ter guerras en Ucrania, que, bueno, esto para que ganamos aí, non? Os estudiantes de Durosel, todo imperio perecerá, o de Paul Kennedy, auge e decadencia das grandes potencias, o vello Charles Johnson, non, en Blowback, que explican que o imperio chega un momento desmorona. Fanse demasiado complexos. Cuanto máis grandes son, máis enemigos teñen. O Imperio Español tiña fronteiras con un montón de países, tiña líos en Flandes, tiña líos por toda Europa, meteuse na guerra dos 30 anos, despois tiña guerras en América, tiña guerras por todas partes. Cuanto máis conflictos tes, máis gastas, o que se chama overstretch, le chaman así os teóricos, que é un proceso de exceso de expansión e que acaban derrumbando, non? Pero a etapa de Tucídides se refire que cando un estado pequeno unha nova potencia está medrando, a potencia bella ten dúas alternativas, ou deixala medrar e que a coma ou intentar acabar con ela antes de que medre. Está sacada de Tucídides da historia da guerra do Peloponeso e de outros libros. Agora sacou este, que se chama Graham Allison, un libro moi interesante sobre isto. Está en galego, non está en español. Armadilla de Tucídides. Hai como dúas estrategias a respecto do imperio. Os imperios saben que chega un momento que colapsa ou que decrece. Pero como dúas estrategias. Unha, como se non pasara nada, entón derrumba de repente, como derrumbou, por exemplo, a vella Unión Soviética, ou como derrumbou en parte o Imperio Británico, que derrumba de punto. E derrumba na plenitud de gloria, non cuando tan pequenos, pois fixades, o Imperio Romano. O Imperio Romano, cuanto máis grande era, máis enemigos tiño, máis bárbaros no norte, máis partos polo oeste, máis árabes polo oeste, e ao final colapsou. E en relativamente pouco tempo. Porque a Unión Soviética colapsou moi pouco tempo, e se todos os grandes imperios colapsan. Entón, esa é unha estrategia. O forzar unha guerra contra a potencia que quere subir, que foi a estrategia clásica, e normalmente non lles vale de nada, porque as raíces da decadencia, as raíces do colapso do imperio son internas, non son externas, ou replegarse estratégicamente, que creo que está facendo Estados Unidos.